todos e a todas. Chamo Alá. Eu chamo Hassan. Imos presentar unha exposición sobre papiroflexia. Ou como se din os japoneses, origami. Elegimos este tema porque é un dos nosos hobbies favoritos, porque é unha boa maneira de aproveitar o tempo e o papel. Como veredes aquí, este é o primer libro que sobre a papiroflexia que se escribiu no ano 1796. Hai figuras que se fan cunha sola folla, como esta. E hai que se fan por módulos, como esta. Os módulos son varias pezas que hai que xuntar para facer unha sola. Hai moitas maneiras de facer papiroflexia. Unha delas é cos diagramas. Como vedes aquí, hai unhas flechiñas que se chaman símbolos. Os símbolos son universais, é dicir, que son iguais para todas as persoas de calquer país. Outra maneira de facer papiroflexia é cos vídeos, que explica perfectamente como facelo. E se tes unha duda, podes paralo. Agora vamos a falar sobre un dos pais da papiroflexia, chamado Akira Yoshikawa. Akira naceu o 14 de marzo de 1909 en Tokio, Japón. Empezou a interesar a papiroflexia cando a súa nai estivo enferma e unha veciña lle regalou unha figura de origami feita con papel de periódico. Morreu o mesmo día e o mesmo mes de cando naceu, pero 94 anos máis tarde. Vedes aquí, hai algunhas das obras que fixo, como os gorilas, o touro, o real, un bosque que ten árbores e varios animais. A compañía de Google fixo un doodle conmemorativo o 101 aniversario do seu nacemento e o 7º da súa morte. Se queredes saber máis da papiroflexia, podedes entrar no meu blog que se chama Papirogami. Na súa dirección é origamiflexia.blogspot.com.es. Isto é todo. Esperamos que vos interese a papiroflexia e que fagades moitas figuras.